Eu creo que sí que hai un acercamento claro, se por o menos a eh, gran parte da reunión se estuvo revisando eh a situación pasada para chegar a que hoxe temos eh, diante e a verdade é que, bueno, puxemos en riba da mesa por parte da administración algunha proposta, vamos a facer os números e facello chegar para que los lles cheguen ás súas bases, ca a intención de resolver o problema de aqueles barcos que por unha ou outra circunstancia porque compraron barcos que viñan eh de estar amarrados moito tempos porque non tiñan forma de acreditar os históricos, pois eh non tiñan posibilidades de pesca, eh, e vamos a intentar estudiar esa proposta que xa fora plantexada fai dous anos, naquel momento pois non foi aceptada e agora pois parece ser que, que sí, co cual Bueno, pois eh, revisaremos os datos, faremos pois, eh, a proposta de que cada barco teña eh, un suelo mínimo, digamos, de posibilidades de pesca e logo aplicarlle os porcentaxes de criterio de reparto de, o, o que se vaya acadando nos consellos de ministros de cada ano en Bruselas. Non? Eu creo que o bo desto é que están todas as partes que representan aos diferentes armadores do cerco sentados xuntos e se falaron e eu creo que é a forma que tuvemos sempre en Galicia de resolver as cousas. Si, sí, si, sí, os criterios de reparto, bueno, pois ao facer os datos se ve que non hai outro criterio ou non se nos acurra a ninguén outro criterio que lle favorezca a Galicia. Hai criterios que poden favorecer máis a un barco que a outro, pero que en global perxudican a Galicia e ao facer os números pois se ve bastante claramente que os criterios de reparto que hai son eh dende logo os que máis eh posibilidades de pesca lle dan á nosa flota.